Poucos andares existen en Galicia máis familiares ca este. Poucos que xunten na nosa terra igual cariño que o seu. Poucos tan recoñecidos e que sen querelo sementaran tanto para espallar a nosa lingua. Porque realmente houve momentos realmente angustiosos, como eu vivín, non? Pero bueno, isto levará a profesión. A nosa forma de ser. E en este momento me acuerdo de unha frase que dice un famoso entrenador, que se me pone la gallina en piel. Porque el sempre foi galego. Raposo por desconfiado, humilde, exitoso por traballador. En Xogo Histórico rende homenaxe a unha lenda, referente do Deportivo, bandeira do noso fútbol. Arsenio Iglesias Pardo, fillo de Labregos, o menor de 9 irmáns. Natural de Arteixo, patrimonio de Galicia. Ola, que tal? Saúdos. Arranca aquí unha edición especialísima do En Xogo Histórico. Por que especialísima? Porque imos tratar a figura inesquecible, unha figura básica na historia do fútbol galego, nada máis e nada menos que don Arsenio Iglesias Pardo. Repasaremos con él e vai servir como homenaxe a súa trayectoria como futbolista e tamén como adestrador. Esta mesma temporada, Tino Fernández, o presidente do Deportivo, entregáballe esa insignia de ouro e brillantes para recoñecer toda unha trayectoria como unha figura, xa decimos, imprescindible para o fútbol galego e, claro, para o Real Club Deportivo. Don Arsenio Iglesias, hoxe, no En Xogo Histórico. E o primeiro que facemos é presentalo a él, claro que sí. Don Arsenio, que tal? Moi ben, hombre, moi ben. Benvido en Xogo a esta túa casa que foi durante tantos anos. Sí, sí, sí. Que tal vai todo, mister? Bien, bien, bastante ben. Non nos podemos queixar despois de tantos anos. Un vai embellecendo un pouco e, por tanto, non ten a mesma energía nin a mesma lucidez. Pero, bueno, ben, ben. Pero ti embelleceu pouco a pouco, vai embellecendo pouco a pouco, aínda ten moitas cousas que contar e das que lembrarse. E para estar con él, temos hoxe moita xente aquí no plato. Por exemplo, moitas temporadas como segundo adestrador, don Carlos Ballesta. Que tal? Moi boas, benvido. Hola, que hai, boas. Que tal, todo ben? Todo moi ben acompañado, sobre todo ao lado de Arsenio, do míster, dun amigo, non? Ao lado de Arsenio Carlos Ballesta e ao outro lado, outra figura tamén imprescindible dos últimos anos do Deportivo, neste caso, no aspecto da preparación física, moitos anos tamén co míster. Don José Ángel Franganillo, que tal? Hola, buenas tardes. Pues muy bien, como decía Carlos, encantado de estar aquí y un privilegio. Privilexio tamén para non recibir a tanta xente tan importante na historia do fútbol galego, do fútbol español neste caso, porque temos aquí a miña esquerda todo un internacional como Manolete, que tal? Buenas noches, muy encantado de estar aquí y de estar con nuestro míster y con nuestro querido Arsenio. Figura visible dos veteranos do Deportivo, benvido tamén aquí ao Xogo. Ahí estamos luchando con esta gente que siempre hace falta estar implicados con los veteranos, porque lo necesitamos. Outro pedazo de futbolista con nos aquí tamén no plató da Televisión de Galicia, don Xosé Ramón González Pérez, que tal? Hola, boas tardes. Benvido, tamén moitos anos como futbolista con Arsenio. Sí, pois un placer, gracias por invitarme, porque, bueno, ao lado da figura tan importante que foi Arsenio dentro do Deportivo. Unha figura Arsenio rodeada sempre pois de segundos adestradores, de preparadores físicos, de compañeiros, de futbolistas, de pupilos e tamén de xornalistas, claro que sí. E se hai un nesta casa que pasou con el moitísimos anos, pois é don Benito Cores, moi boas. Don Benito, que tal? Sodes, Óscar. Moitos anos con Arsenio tamén, vivindo pois de todo, supoño. Moitas vivencias e moito aprendín con ese home. Moito aprendeu Benito Cores con ese home, como aprendimos todos os que tratamos nalgúna ocasión con el, co Deportivo, e, bueno, coa súa sabiduría. E para comezar, queremos, pois, que, por exemplo, don Carlos Ballesta nos diga que lembra el o máis destacado de Arsenio, que queres destacar así de entrada, así que te veña a cabeza. Bueno, eu como vivín tanto tempo, tuve ademais o privilexio de estar como xogador e ademais despois de segundo adestrador, non? Realmente, pero eu sempre me quedo con Arsenio que a parte máis desconocida, non? Eu creo que a parte máis desconocida po público, que ao cabo dos anos sí xa foi máis conocida, a parte humana, non? Realmente, el como adestrador, como hombre profesional, era recto, era moi bon profesional, moi metódico. En cambio, na parte personal era un hombre que lle gustaba pois, con os seus amigos, a tertulia, pois un pouco a broma, non? Eu creo que realmente tuve o privilexio de vivir as dúas cosas. E non podo quedarme solo ca parte profesional, senón me quedo máis ca parte humana ainda. Franganillo?
Son muchas cosas. Lo primero que se me ocurre ahora mismo es que en tantos años, tantas cosas que sucedieron con él, con el grupo, con la gente que había, pero yo siempre digo que en la facultad estudié y con él sobre todo aprendí, ¿no? Aprendí sobre todo lo que es el sentido común, lo que es la razón, lo que es el equilibrio y lo que es, ante todo, la humildad. A mí me impresiona que nesta mesa hoxe estamos moitos que aprendimos moitísimo con Arsenio. Manolete, a ti que imaxes te ven así de entrada a cabeza? Hombre, yo lo tuve en su primera etapa de entrenador, empezó con nosotros, vine del Fabril, y yo destacaría su implicación, su forma de vivir, de preparar el grupo humano que éramos en aquel entonces, que él empezaba, se le veía que iba a llegar lejos. Para mí la implicación, la forma, el humano de las personas, se le veía que iba a llegar lejos, como si fue. Esa imaxe naquela promoción ante o Betis, esa profesionalidade, esa rabia contida, todo final. Ahí estaba yo, pero ya no era jugador, pero estaba como espectador, efectivamente. Ahí se demuestra quién es Arsenio. José Ramón, Un hombre que vivía el tema. tu turno. Pois eu coincido un poquinho con todos, a verdade é que foi o adestrador que máis anos coincidín con él, aprendí moitísimo, unha persona humilde, sencilla, penso que, como decía Manolo, moi preocupado por toda a labor que entrañaba como entrenador. A verdade é que penso que moi poucas veces disfrutaba cas vitorias e sí que sufría moito cas derrotas, porque as vitorias, míster, son efímeras, non duran nada, sin embargo as derrotas duran moito. Entón, bueno, a verdade é que foi, bueno, digo, polos anos que estuve con ele, por moitas máis razóns do adestrador que máis aprendí. Sabes que imaxes son esas, José Ramón, ou a que pertenecen? A que pertencían? Bueno, agora sí que o ves o que pasou despois, pero esa era a concentración previa ao partido con Murcia, esa seriedade de Arsenio controlando todo. Sí, moi metódico en eso, ¿no? Porque él creía que a xente, bueno, pues, que teña que coidarse, teña que estar preparada, e sempre preocupado por todo eso, non só porque o que pasaba dentro do terreo do xogo, sino o que rodeaba o xogador e o entorno do fútbol, non? Benito, ti que destacas así de entrada? Eu, depois que dixeron eles, pero destaco o que dixo Fran Galiña máis Xosé Ramón, o da humildade, míster, o pequeno de 9 irmáns, e a laranxa que lle lembra, míster? A laranxa. A laranxa mecánica. É unha cousa que me regalaban por Reyes, porque non había outras cousas máis grandes. Había que meterla na ventana fora. Había que meterla na ventana, estaba fría. Esa humildade. Eso é moitos anos con eles, con Manolete non tanto, pero con eles sí, e aprendí realmente que en esas experiencias, esas tertulias que pasamos, foi realmente anos maravillosos para mí. Muchas gracias, Benito. Pois eses anos son os que imos repasar aquí no En Xogo Histórico, comezando pola faceta de xogador de Arsenio Iglesias, porque claro, tantos anos de adestrador, haberá incluso quen crea, bueno, pois Arsenio non destacaba como futbolista, nin moitísimo menos, e vaya pedazo de futbolista nunhas épocas distintas, evidentemente. Arsenio, aí estás, bueno, con xogadores tan míticos como don Alfredo Di Stéfano, por exemplo, nesa foto, saindo aquí ao estadio de Riazor, bello estadio de Riazor, un partido ante o Madrid. Lembranzas daquelas épocas, míster? Sería un homenaje a Cuenca. Podría ser, incluso un homenaxe a Cuenca, sí. Claro. Son imaxes, eso, de Arsenio, pois, como futbolista Manolete, que bueno, pois ti o lembrarás mellor daqueles anos e que o lembras. Yo coincidí con el míster cuando él se retiró en el Oviedo. ¿Se acuerda que jugaba en el Oviedo él? Se retiró y el Deportivo jugó contra el Oviedo en Oviedo y jugaba usted allí. Arsenio, como era como futbolista? Como se define? Eu non sei, un día decían que me parecía Manjarín, posiblemente, posiblemente porque era así pequerrecho, máis ou menos tiña certa habilidade. Quizá era un pouco chupón, chupeta da pelota, pero era o que había. Queres coitar unha definición dun compañeiro seu daqueles anos? Vostede coincidiu con él nos terreos de xogo, xogaba con vostede, todo un veterano tamén do deportivismo, neste caso da portería do Deportivo. Falou de Otero, Arsenio. Ai, Otero. Gustaría escoitar o que el pensa ou como definiría Otero a vostede como futbolista, como xogador? Sí? Sí, claro que sí. Pois mira, aí están as imaxes de Otero. É o momento agora de escoitar o que este mito tamén do deportivismo falou estes días con nós sobre Arsenio Iglesias. Sí, era muy inteligente. ¿Rápido? Rápido, vivo,
¿Con gol? ¿Tenía Con gol gol, de sí, cabeza? tenía gol, sí, sí. ¿Qué se manejaba mejor, en la izquierda, en la derecha? La derecha, La derecha. yo creo que sí, que era la derecha. ¿Qué es lo que más le gustaba de él como jugador? A mí, a Arsenio. Bueno, pues que tenía unas condiciones especiales, natas de él. Él se reía de los entrenadores. Sí. ¿Y en el vestuario cómo era? ¿Era buen chaval o era de los revoltosos? No, era bueno, él era buen amigo de todos, sí. ¿Bromista? Bromista, ya lo creo, sí, a lo zorro. ¿A lo zorro? ¿Y cómo es eso? ¿Qué hacía? ¿Qué hacía? ¿Qué es eso de a lo zorro? Se reía de todo el mundo. Arsenio, un abrazo muy grande, que somos buenos amigos, seguimos siendo buenos amigos. Y mira, que vivamos muchos años, Arsenio. Arsenio, ¿de acuerdo con Otero todas esas cosas que decía? Sí, ¿no? en parte sí, claro. Eu fui a Granada, fui no viaxe con ele no avión, cando ele iba a firmar, porque eu fui antes, eu fui de Sevilla a Granada. Ele iba da Coruña e coincidimos no avión, coño. Ele iba a firmar polo Granada. Víamos antes nesas fotografías, nesas imaxes de Arsenio como futbolista, un compañeiro seu daqueles anos no Deportivo, estamos a falar dun mito do fútbol español e do fútbol mundial como Luis Suárez. O único balón de ouro, hai que lembralo, nacido en España, un galego, que quere saudalo, don Arsenio, sabe? Temos por teléfono a don Luis Suárez Miramontes, nada máis e nada menos. Que tal, moi boas? Hola, boas tardes. Menos mal que se acordaron de ti, chaval. Vale máis tarde que nunca, me cago na luna. Arsenio, podes falar con Luis Suárez, que está en Italia. Luisinho, como che vai, hombre? Ben, e ti, sabes o que estás aí? Eu estou ben, hombre. Eu outro día encontrei o teu sobrinho, coi. Ah, sí, que... Sempre lle pregunto por ti, hombre. Vale, moi ben. Como estás, Luisinho? No? Sí. Estás ben? Sí. Ben, moi ben, moi ben. Bueno, pois alégrome moito, hombre. Que estás fenómeno. Gracias. Me alegro eu, que aí están facendo os amigos galegos aí da televisión, son os únicos que se acordan. Don Luis Suárez, ti que lembras de Arsenio naquela etapa como futbolista? Bon, era un bon extremo dereito. Hoxe sería un porque non os hai xa. Era un que iba ben, que driblaba, que se iba do home e depois metía os bons balóns aí para o delantero centro aí. Era bon, sí. Pois non está nada mal como definición. Don Luis Suárez, moitísimas grazas por esta intervención aquí no En Xogo. Hai que dicir que enseguida que se lle propuso dixo, por suposto que estou telefónicamente para falar con Arsenio, así que, pois nada, moitísimas grazas, Arsenio. Se queres algo máis para Luis. Adiós, Luisinho. Moita suerte. Eu sei que ti xa reclamaches un día que nos dieron uns premios aí en Pontevedra, o presidente da Xunta, e ti reclamaches aquel día algo para min. Eu non me olvido, non. Un abrazo, enhorabuena, neno. Adiós, neno, adiós. Hala, hasta a próxima, hasta loguiño. Gracias, don Luis Suárez, que quiso participar neste programa de homenaxe a un Arsenio Iglesias, que seguimos repasando a súa trayectoria. Brevemente, como xogador, continuamos. Arsenio, deixaches o Deportivo no seu día, para marchar ao Sevilla. Vemos aí nesa fotografía, non sei se tiveches ocasión incluso de ir ao Madrid, non sei se elixiches o Sevilla. Sí. Por que? Por que fuches ao Sevilla non ao Madrid? Pois non sei por qué, porque estaba Lenny Herrera seguramente. Sí? Sí. E cambiei unha cousa por outra. E o que son as cousas a me ofrecían ir ao Madrid, sí. O que son as cousas, perdichedes 8-0, aí están as imaxes dese partido. 8. Na Copa de Europa. Lembraste de aquelo? Sí, eu estaba no banquillo, sí. Menos mal. O mellor por iso meteron 8, senón igual non os metía. Sí. Pois son imaxes históricas que temos tamén aquí no En Xogo daquela terceira edición da Copa de Europa que o Madrid acabaría gañando, vencendo na final, penso que o Milán, se non me lembro mal, nun partido moi axustado, pero que na primeira eliminatoria ou na segunda acontecía isto. Pois esa derrota tan dura dun Sevilla que participou na Copa de Europa, pois porque o Madrid gañara a Copa de Europa anterior e o Sevilla había moitos líos ali, porque acaba de marchar Lenny Herrera, fíxose entrenador
Non sei como se chamaba o entrenador. Sí, Non sei. pero ti marchaches ao Sevilla, dicías, porque estaba el Lenio Herrera ali, Sí, e sí, porque sí, ti querías xogar con el Lenio Herrera como deste. Sí, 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 claro. Porque había estado na Coruña anteriormente. Parecíame que era importante estar con él, porque eu conocino aquí e quizá me deslumbrou un pouco, non? Sí. Porque claro, el Xiro Sevilla pudiendo xogar con homes como Di Stéfano en Madrid, claro, hai que botarle aí pichón. Obvio non xogaría, claro. Bueno, non se sabe, nunca se sabe. Non se sabe. Non? Bueno, posteriormente, a trayectoria de Arsenio continuou, por exemplo, no Granada, e aí no Granada Arsenio, pois chegou a disputar o noso protagonista unha final de Copa, da que vemos tamén imaxes. Sí. Pois aí están esas imaxes, aquela final de Copa que o Granada perdeu, pero na que aquí sí que estiveches sobre o terreo de xogo, non, Arsenio? Sí. Aí estás, mira, no 11 inicial. Si metí un gol de cabeza, pues. Sí. Era unha das túas poucas especialidades ou das que non? Non sei como faría, pero... Que lembras daquela etapa no Granada? Bueno, estuve moito tempo, aquelo pasou por moitas épocas. O Granada, en aquel entonces estaba Scopelli, que era un hombre de moita personalidade. Despois estuve moito tempo e aquele foi-se deteriorando, pouco a pouco, e como pasa nos equipos que teñen... Mira, este é o gol que marca Arsenio de cabeza, aí está. Ese... Non sei se querías poñer ese balón aí nese pau, Arsenio. Sí. Non sei que non poñería. Mira que remate. Aí está, non está nada mal. Como saltaba. Unha gacela. Pois aí están esas imaxes, pois xa decimos, todo isto, a verdade é que é un gusto enorme para nós amosar todo isto, repasar esta trayectoria que inclúe, e que moitos seguro que non o sabían, unha final de Copa que non está nada mal, e marcando nesa final de Copa, que non todos o poden dicir. En aquel tempo, eu fui o máximo goleador da fase de eliminatoria, de porque Copa. eu metí moitos goles en aquel momento. Estaba Heribert, estaba Kalmar, estaba, un entrenador húngaro, de que eu teño mellores referencias. Boa etapa no Granada, non? Sí, lembra con cariño. Sí. Seguimos o repaso, Oviedo chega agora. Do sur ao norte. Do sur ao norte. Deixou Granada para marchar ao Oviedo. E este gol a Iríbar, Arsenio, penso que o lembra vostede con cariño, ou non? Bueno, casi. Ou non, a ver, explique. Eu creo que non era este, pero bueno. Eu metí de moi lexos, coa perna izquierda, por encima, porque Iríbar eu creo que foi o mellor portero que existiu aquí, entonces tapaba moitísimo. Eu non sei, sin saber como, vino adelantado, metille un pase, unha patada, e aí colouselle por atrás. Entonces ganamos 1-0 ali, que foi a salvación do Oviedo. Sí, porque con ese gol o Oviedo salvouse do descenso. Sí, salvouse. Si anos máis tarde estaba Jaime Blanco ali, estaba Matitos, porque nos levou todos os tres tarde e arrastro, encontramos a Ochoa en un viaje e dixo, estos tres casi me hunden, porque, sí, dixo él como... Pero foi casi nada máis. Casi. Bueno, pois esta foi a trayectoria de Arsenio como xogador. Bueno, pois unha trayectoria que saben que tivo pois os seus elementos importantes con esa final de Copa ou este gol salvador co Oviedo, por non falar, claro, deses anos no Deportivo. Aí temos pois todos eses números con partidos xogados durante as 6 temporadas que estivo no Deportivo con 32 goles, sabemos que non é unha mala cifra. No Sevilla nunha temporada, a verdade é que non xogou moito ese ano Arsenio, pero aínda así, bueno, 2 goliños para o peto, que tampouco está mal. E logo no Granada, na primeira división, tamén na segunda, bueno, e sabemos como remataba esa trayectoria no equipo asturiano no Oviedo, despois con ese gol salvando o conxunto asturiano. Manoleta, a trayectoria de Arsenio non está nada mal, como xogador. Impresionante, evidentemente, e para aquella época, claro. Es que hoy es distinto el fútbol, pero muy bien. Por cierto, tenía una curiosidad, ¿a qué edad se retiró, mister? Non me acuerdo, Manoliño. ¿Qué edad tenía cuando se retiró? No me acuerdo. Pero 30 y tantos sí, ¿no? 30 y tantos, sí. Sí, yo jugando con el... Es mucho. Con una promoción con el Oviedo,
al Alicante, al Hércules, le metí 2 goles. A pases de Jaime, recuerdo uno con la zurda, pum, y otro con la derecha, salía el portero y se la metí ahí al Hércules, que despois me fui al Hércules e... Mister, que lle levou despois a facerse adestrador, cando termina a súa etapa como xogador? Bueno, eu recopilaba un pouco destos que eu conocín, Elenio Herrera, Calmar, Scopelli, Heriberto, e entonces tamén tuve outros nefastos, coño, por decirlo de alguma maneira. E entonces dije, oh, Dios mío, querido, como se pode un entrenador que ten que expoñer, ten que decir, ten que aconsellar, ten que... Dios mío, querido... Algúns aprenderon algo. Un dos primeiros xogadores que tivo vostede as súas ordes, no Fabril, porque foi o primeiro equipo que vostede dirixiu, foi un home que despois se fixo moi coñecido na súa trayectoria como adestrador. Estou falando de David Vidal. E David Vidal tamén quere saudalo. Don David Vidal, que tal? Moi boas. Boas tardes. Que tal? Benvido En Xogo e o que ti queiras para Arsenio que o temos aquí connosco. Estou escoitando ao profesor e me encanta. A verdad que Dios puxo no meu camiño. Si non, hubiese sido marinero, antes que futbolista. El foi o que me meteu. El ten a culpa de que eu este ahora aquí no Pinatar Arena, en Murcia, celebrando un partido cos xogadores que ascendimos a primeira división no ano 2003. Aquí estou escoitando e hasta me saltan as lágrimas. Arsenio, algo para David Vidal? Nada, chico, iba a cantar Háblame de amor, marinero. Algo así por el estilo. Bueno, David, un abrazo moi grande, hombre, que te escoito moitas veces. Moitas gracias, profesor. Aquí estou pola región de Murcia. Fai vamos xogar un partido os veteranos, que xa estamos feitos todos uns vellos, que ascendemos a primeira no ano 2003 e estamos aquí, despois vamos a tomar uns vasos de viño e uns pinchos. Bueno, non está mal o plan, despois do partido, que o terceiro. Que aproveite, amigo, que aproveite, que o pases moi ben, hombre. Pois moitas gracias, David Vidal, que tamén quiso participar neste xogo. Lembremos que estamos aquí repasando esa trayectoria de Arsenio. Chegamos agora a eses inicios como adestrador, tamén na carreira de Arsenio Iglesias, comezaba no Fabril, como decíamos. Bueno, pois, claro, para comezar, chega de repente o Fabril, xa nota aí que pode vostede, aí está esa imaxe, que pode vostede ser un adestrador de fútbol durante anos, durante temporada? Eu creo que hai que ter suerte, a parte de que te dediques plenamente, que hai que ter suerte, non? Porque unha pelota que che dá no pau que entra, pois, é o principio dunha vitoria ou dunha derrota, non? Entonces, eu creo que fui un afortunado. Na primeira etapa súa como técnico deportivo, hai un ascenso a primeira, e esa etapa súa remata con este partido do que estamos a ver imaxes no Calderón, un descenso a segunda división. E aí deixa vostede o banco do Deportivo, despois dese descenso esa temporada. Nese partido. Manolete, estabas ti aí, non? Hombre, yo recuerdo, porque tengo un recuerdo imborrable, porque el míster estaba en el Fabril, yo ya era capitán del Deportivo, y entonces no se acuerda míster, bueno, lo tengo vivo, porque la verdad que, bueno, estoy haciendo libros y estas cosas las estoy actualizando. Resulta que el míster estaba en el Fabril, y nosotros, yo ya estaba en el Deportivo, yo era capitán, y me viene González, que era el presidente, y me dice, Manolo, no vamos a ascender. Le dije, de ninguna manera. O echamos al entrenador, que era Roque Olsen. No se ríe, que es verdad. Lo sabe Dios y lo sabe. O echamos al entrenador o no ascendemos. Íbamos de sexto, no lo recuerdo. Cuando cogió el Deportivo, del Fabril, vino al Deportivo, y ahí empezó Arsenio. Sí, porque además de esa etapa ascendimos a primera división. Comenzaba con ese grande éxito. Sí, señor, que luego lo dejó, yo marché, él marchó al año siguiente. E que despois desas imaxes que vimos do descenso do Calderón, o Deportivo estivo moitísimos anos en volver a primeira división. Mira Ballesta aquí. Sí, mucho tiempo. Dimomín. Sí, moitísimo. E aí está o gol do ascenso, mister. Claro, contra o Rayo Vallecano. Gol de Beci. Sí. Yo tengo una foto de esto en casa. Sí, de Beci metiendo el gol. O cabezón non podía fallar, Sí, pues fue así, mister. Al sexto partido nos cogió.
Seguimos o repaso aí con esa trayectoria de Arsenio, veíamos aí esas imaxes co Hércules, esa inauguración do Estadio Rico Pérez. No Hércules, Arsenio, vostede tivo un grandísimo éxito levando o equipo a la Cantina a quinta posición. Era un buen equipo, hombre. Aquel era un buen equipo. Era un equipo que ganaba fora facilmente. Na casa teña dificultades porque un pouco na casa o fútbol de ataque é privilegio dos hombres de calidad, e quizá nós non tiñamos moita calidad. Se tiñamos, recordo sempre por Juanito, aquel mellor futbolista que tiñamos, un de Tenerife, pero saliu, non quería moito portarse demasiado ben, tuvo que marchar, claro. Unha etapa que era no Hércules na que quedou para a lenda que vostede levaba uns calcetíns sempre os mesmos. Non sei se isto é certo, se non é certo. A ver, explique, mister, explique. Non sei porque... Isto xa é unha curiosidade aquí. Non sei porque non tiña a miña muller, habría que lavalos e volver a collelos. Era unha cuestión práctica máis que supersticiosa. Mister, esa época foi, como persona foi bastante boa positivamente no deportivo, pero como persona, deixar a familia aquí na Coruña, notouno tamén... Cada vez que eu penso, debí de estar tolo, Benito. Claro, porque eu dicía, porque pasei moi mal, hombre. Hubo emigrantes que marcharon a Alemania, vostede tuvo que estar en Alicante, está ben, era un privilexiado, porque era un privilexiado. Con 4 fillos aquí, os fillos aquí, a muller aquí, tuvo que ser, decía Andrés Carlos Valles, o hotel, vivir 4 anos do hotel tuvo que ser moi duro. Dicíame Benito, eu nunca faría iso, Benito Joané. Eu nunca faría iso, pero despois marchou a Tenerife tamén e tuvo que facelo, claro, porque as circunstancias a veces mandanche. Acláranos, Manolete, que era a gabardina, non? A que levaba Arsenio. Bueno, yo lo recuerdo. Yo creo que tuvo una gabardina... Tuvo, no, eu creo que ainda ten, a ver. Era de Colombo, era a gabardina de Colombo e a de Arsenio. La gabardina. Seguramente é máis nova, No, pero la tuvo 30 o 40 anos, ¿eh? Sí, pues sí. No sería que es verdad. Diga la verdad. Yo creo que non sei canto tempo, Manolillo, porque non botaba conta. 20 la tuvo, ¿eh? 20? O máis. 18. Que ben elegante que estaba, eh? Bueno, levábase, era unha cousa tremenda. E mira, mister, xa despois de tantos anos de trayectoria de adestrador, finalmente volve ao Deportivo, e volve para adestrar o equipo nunha temporada fantástica, pero cun final que deixou a Coruña futbolística absolutamente noqueada. Porque estamos a ver imaxes, eu non vin nunca estas imaxes que estamos a ver hoxe, e un día, non sei se Carlos Ballesta viu algunha vez estas imaxes. Nunca quixen velas, tampouco tuvo moita oportunidade. É que non é fácil ver estas imaxes. Non, xa me dixeron, xa me dixeron. O Rayo Vallecano fastidiou o ascenso ao Deportivo ese día en Riazor, gañou por 2-1. Eu falando unhas temporadas despois contigo, Carlos, un día, me decías que este foi o teu maior disgusto, máis incluso que a Liga perdida co Valencia. Superou. Eu creo que non era só por min, eu creo que era pola ciudad, porque o penalti de Yuki era estar na abundancia, non? Se era ser campeón de Liga, se era algo realmente que o equipo estaba moi consolidado. Isto era 20 anos ou non sei cantos anos na segunda división. Toda unha noite de pedra que lle chamaban. Realmente Arsenio era o entrenador, nos aquel ano tínhamos un equipo moi... Marcaches, por certo, o gol, o 1-2, faltando poucos minutos. Sí. Aí está ese tanto. Bueno, é que fallamos ocasións. Me recordo que o árbitro se retiraba esa temporada. Castilla e Llaño. Estuvo hasta 8-10 minutos de tempo. Eu na miña vida lle pedín tanto dentro do xogo, nin na vida a Mora, aquel que fora porteiro do Barcelona, o porteiro, ele era un caballero, me dice, Ballesta que vais a meter. E dixen, Mora, que nos va la vida, Mora, que nos va la vida. Non a mí, Mora, a ciudad, me entendes? Porque eu creo que o sentimento que tiña o deportivismo naquela época, eu creo, é un pouco exagerado, mellor por miña parte, superou o penalti que se día no campo, para mí aquelo foi, vendo como se desenvolvía a mente, foi unha traxedia deportiva que un non volve ver na Coruña. Non sei se te tes esa mesma percepción, Arsenio. Sí, o que pasa que tuve tantas que xa non sei se entremezclan. Non sei, porque eu pasei moi duro na promoción do Betis, pasei moi duro o día do penalti de Yuki. Anos máis tarde eu fui a Barcelona a unha emisión, estaba Soletura, estaba moi contento porque era culé
E entonces, su lectura, que sabedes que foi, non? Parte da Constitución, dos padres da Constitución. E eu, claro, vi estas imágenes, salieron as lágrimas aos ollos, claro. E dixo, non sabe lo que lo siento por usted, porque yo que estoy disfrutando ahora de ver estas imágenes, e usted está triste aquí ao meu lado, sí. Pois esas imaxes que veíamos eran no ano 1983, o Deportivo perdía o ascenso nesa última xornada, pero a vida continuaba. O Deportivo moitos ascensos frustrados. Pouco tempo despois daquela data, chegaba ao Deportivo un rapaz, foi con moitas gañas de, bueno, pois de aportar os seus coñecementos, e que está hoxe connosco, que é José Ángel Franganillo. Vas cumprir canto no Deportivo, José Ángel? 30 años. 30 anos, José Ramos, son moitos anos. 30 temporadas. Que te parece? Creo que o máis vello da entidade. Un dos veteranos. Todos nos fomos indo, e o único que quedou foi Franganillo. Pois no enxogo queremos ter un detalle con José Ángel Franganillo, que ben o merece. 30 anos no Deportivo non está nada mal, Parece un queixo, Hai que soplar o qué? Sopla. Seré capaz. Sí. Se despois eres capaz de responder, moitos anos con moitos sofrimento tamén, Gracias a vosotros. Que tal? Como le baches? Dedicado al míster, Sí. mi maestro y el de todos los que estamos aquí. Muchas gracias. E que tal estes 30 anos, José Ángel? Bien. No Deportivo. Bien, Bueno, bien. de feito sigues aquí. El hombre más feliz del mundo. Era un pepiolo, cando chegou. Hubo que botarlle unha boa man, Era un pipiolo, pero el que está a mi lado, el señor es de ahí, también otro pipiolo. Que entramos xuntos. Tenías 31. Tamén. Entramos xuntos na labor de segundo adestrador, e el de preparador físico. Era o adestrador, o club truxera a Eusebio Ríos. Unha persona entrañable. Ese fue en el 86. Eusebio Ríos, entramos xuntos. que fora cesado nunha temporada por unha eliminatoria de Copa na que caeu eliminado ante o Pegaso, creo recordar. No, el Getafe. O Getafe. E despois que pasou, que nesa temporada o carrusel habitual de adestradores, que non sei cantos, o equipo que casi se vai a segunda vez. E por que non se foi? Sería o gol de Vicente. Aí estamos. O seguinte paso que imos lembrar, Arsenio. Que fue que ese año vino Baz, no acabou, e despois foi Por cando iso vino digo el que míster. entrou despois un carrusel de adestradores, que como acostuma pasar cos equipos que o pasan mal, non? Eu estaba en Compostela. Efectivamente. Foi repescado do Compostela, aí están as imaxes dese día, que, o sea, como, ao contrario do día do Rayo Vallecano, aquí acabou ben a cousa, pero canto se sufriu tamén, claro. Sí. Aquel ano foi moi convulso, moitas, e sobre todo os xogadores que tiñan moita calidad, como é José Ramón e Fran, subiron do Fabril ese ano. Sí, pero, José, vaya temporada máis dura, non? Para subir ao primeiro equipo e encontrarte con todo isto. Sí, eu, prácticamente era inconsciente, porque, subía do Fabril e non era consciente de todo o que nos xogábamos, non? Pero sí que notaba esa tensión e, Ti estabas no céspede neste partido? Sí, creo que soy. Lo que pasa é que faltei, creo que por lesión tuve que sair do campo a falta de 15, 20 minutos. Ti eres dos que lle estaban a pedir a Alba, o porteiro do Racing, que se estaba ben de parar ou non? Aquí hai un dato curioso, e é que creo que era Mauri, que había no xogado Deportivo, e hai unha foto curiosísima onde cando marca Vicente o gol, Mauri, xogando co Racing Santander do equipo contrario, se alegra do gol de Vicente. Mira, aí está o gol. Este gol cambiou a historia do Deportivo. Estamos todos de acordo. Posiblemente sea o gol máis importante, polo menos da historia que eu conozco do Deportivo, creo. E probablemente unha das maiores alegrías, porque evitar un descenso ou lograr un ascenso en alegría. Para mí ha sido el partido más importante de estos 30 años. ¿No? Arsenio, ¿qué? ¿Tú cómo vías? ¿Ya veías todo perdido o qué? Sí, parecía que esto estaba perdido, sí, porque sería o único que cando dicen o Deportivo estuve en segunda B, eu nunca estuve en segunda B co Deportivo, estuve en segunda, en primeira, pero sería terrible, o Vicentiño cando nos vemos. Eu despois encontrei o árbitro máis tarde en un viaxe por aí, e eu non conocía, non sabía moi ben quen era, e dixome, eu un que arbitrei, pois que Dios o bendiga. Que día de sufrimento aquel para o deportivismo neste caso, porque non é que fose un descenso a segunda B, que coa débeda que acumulaba o club, quizáis estábamos a falar agora, ou non estábamos a falar do Deportivo directamente, e poucas temporadas despois, despois de enderezar un pouco o tema social, o tema económico, chegou a temporada do ascenso de 1991, que eu sei tamén, Arsenio, que foi
outro sufrimento. Pero foi unha temporada moi longa na que a xente quería ascender xa no mes de novembro, aquelo non daba chegado, había unha impaciencia increíble. E como levou vostede nisto? Sí, bueno, o que pasa é que hai que pensar día a día, porque o Simeone fixo unha frase de partido a partido, e iso é o que hai que facer, claro, porque senón volves te tolo, podes acabar tarumba. Entonces, pues, Benito, claro. ti estiveches co Deportivo esa temporada, despois de todas esas fichaxes que víamos ao principio, que eran xogadores moi contrastados, ti notabas tamén que había como unha impaciencia no Deportivo? Había esa tensión de querer subir canto antes, máis que nada polos sufrimentos que había, pola inversión que había feita, porque truxéronse a eso, a Uralde, a Villa, fixeras un equipo completo, con Franco e Ramón, era un equipo realmente xeitoso para subir a primeira. O Deportivo levaba 18 anos sen pisar a primeira división. E había tensión semana a semana, o que pasa que en esa temporada tamén disfrutín bastante co xogo que facía o equipo, que era moi superior ao resto da categoría. Bueno, ese día foi o que se queimou o Meigallo, Xosé Ramón, ti estabas aí tamén no céspede. Bueno, este partido, con esa tensión, con Arsenio dicindo, pero bueno, que aquí sempre ten que pasar algo, me lembro perfectamente, con ese incendio, e ao final parecía que tampouco ia chegar, que non ia chegar, un gol mal anulado no primeiro tempo, que o Deportivo sempre tivo que superar moitas circunstancias adversas, Carlos. Sí. Fíjate que semanas atrás fomos a Albacete, que era un dos equipos que eu creo que ascendeu ese ano con nós. Habíamos perdido 3-0, a cousa se vía moi mal, pero o equipo era un equipo moi compacto, era un equipo de un vestuario moi unido, era un equipo de homes con experiencia, como di Benito, Pelluralde, Estoja, Villa, esta xente xoven que tiña unha calidad impresionante, como José Ramón, como Fran. É un xogador que aquí na Coruña sempre foi non criticado, pero si sempre, en cambio con Arsenio sempre foi un home de moito, e facía xogar moi ben o equipo, que era Joan Aspiazo, que é o segundo adestrador do Athletic Bilbao. Creo que ese era o que armaba moi ben o xogo para que os irmáns realmente que estaban impresionantes e a xente arriba. Creo que ese equipo xoaba moi ben a fútbol e foi xusto... Ademais, foi o ano pero no que estaba o Murcia fora líder 35 foi líder ata este partido. Con Felipe Mesones, que sempre que falamos sempre decía, pero Felipe Mesones sempre o equipo sempre tira ben as primeiras voltas, pero depois así afojou. E ainda por riba perdeu a promoción despois, xa non ascendeu. Xosé Ramón, que sentía deches aí nese momento? Co peso da responsabilidade de tantos anos de non estar en primeira. Sí, porque a ciudad deseaba máis que nunca en subir a primeira, e sobre todo polo míster, porque eu creo que da ciudad, míster, sempre se lle exigía non a vostede moito, demasiado a mellor, non sei se estará de acordo, eu me acordo que bueno, que a xente a mellor non confiaba demasiado en vostede, e bueno, demostrou que se podía ascender. Aí está o segundo tanto, que acababa con ese sufrimento aí, quedaba claro que o equipo xa subía a primeira división, era o momento de decir, xa está, 18 anos despois. Canto gustou. Porque no banquillo está sempre moi solo, neno. E claro, a veces a xente non entende, tómache o número e entonces, claro, el señor decía que non serás profeta en tu tierra, me entiendes? Algo así, e claro, seguramente eu tuve moito tempo na Coruña e era mi tierra, claro. Además, vido da aldea, porque aquel tiempo había muchas diferencias, los ricos y los pobres. Ahora todos somos igual, ou casi igual. E que levou Arsenio? Uns teñen máis billetes que outros, pero... Que levou Arsenio a decir despois desto que deixaba o Banco do Deportivo? Que levou a decir? Sí, que deixaba o de adestrar o Deportivo. En primeira. Bueno, quizá estaba un pouco... Queres coitar? Bueno, que Carlos... Foi un ano moi difícil, máis difícil do que a xente pensa. As críticas, a tensión, falaba Benito, foi terrible, se cortaba. Nos a salir dos partidos, realmente salíamos sempre un pouco cohibidos porque podía haber algún... Porque realmente o equipo quería que estuvera a afición, que sempre foi extraordinaria, pero aquel ano había unha presión, unha tensión, unhas ganas de subir, eu creo que excesiva, porque, claro, volvemos a facer o mismo. A xente que veo, pois, tiña moito nome, era xente que xa viña de volta, pero que a xente lle parecía que con ese a xente xa ascendía no mes de xaneiro, entonces realmente ele o pasou mal. Pois entón o míster decidía deixar o Banco Deportivo e así o anunciaba. Posiblemente, por non decir seguramente, no seu último encontro no banquiño do Deportivo. Sí, así é, sí. Eu no meu último asentamento no banquillo, para min ten unha significación especial. Yo estaba tranquilo estando Arsenio al frente del equipo. Ahora él dice
que no va a estar. Bueno, ya veremos, pero de alguna manera tendrá que estar. Bueno, tanto que tivo que estar porque acabou volvendo para salvar outra vez o equipo, mister. Por enésima vez. En aquel tempo, algúns alegrouse moito. Sí, alegrouse moito, porque recordo despois que veu Toxa e estaba... Iso máis adiante. No, aí... No, porque aquí chega despois Boronat e veu Marco. Chega Boronat, Marco Antonio Boronat. Vino Marco Boronat, claro. Que é a temporada do sufrimento da promoción ante o Betis. Non veu Boronat, veu Ruso. Sí, bueno, veu Ruso que non veu. Veu Ruso que non chegou. Que colleu medo e marchou. Pero claro, aquí hai que explicar un pouco a historia. O Deportivo volvía a primeira división despois de tantas temporadas, a trayectoria do equipo non é boa, e chega ao final, bueno, o chamamento o de sempre, o de case sempre, Arsenio, que chega para salvar o equipo, e o consegue, pero nesa agónica promoción, no ano 92, coa Expo en Sevilla, en unha eliminatoria de sufrimento tremenda. Tremenda. Todo estaba preparado para o Betis, eh? Todo estaba preparado, sí. Eu dixen aos nenos, a vos andai estará rezando por vos. Sí. Eu sempre digo o mismo. A charla que tuvo antes do partido, eu creo que debía ser votada en algunha universidade de psicología ou de algún tema, porque aquelo era un silencio dos xogadores, porque apelou, xa non só aquel momento non era só a parte deportiva, porque a veces a parte deportiva non é, sino a parte emocional, non é? Realmente foi extraordinaria a charla, e creo que iso foi a primeira pedra que para o equipo tuvera ese comportamento no campo. Ti lembras aquela charla, Xosé Ramón? Non moito, pero sí que me acordo de moitas. É verdad que era motivador, o míster, sencillo das súas charlas. E, bueno, se conseguía co equipo, pois, despois das charlas, pois, sempre se fixese o que máis ou menos comentaba, non? Pois despois do sufrimento do ascenso, o sufrimento da promoción, este encontro importantísimo coas celebracións e coas declaracións dos protagonistas no Benito Villamarín. Eu sempre digo que a veces enfadaste con alguén e ao mellor dille mala centella te coma. Ahora eu non lle deseo a nadie nunca o que eu pasé estos días, porque realmente hubo momentos realmente angustiosos. Yo te voy a decir la verdad, que una cosa que no había sufrido tanto en mi vida deportiva. Que lo ofrecemos de verdad a todos los que han sufrido tanto como hemos sufrido nosotros, ¿no? Con nosotros Villa, uno de los protagonistas. ¿Qué opinas del partido? Bueno, un partido difícil, pero estoy muy contento, ¿eh? Muy contento. ¿Crees que los paseos del señor han merecido? ¿Crees que los paseos han influido en el resultado? A mí me gusta mucho, la verdad. Así que estoy muy contento. Gustavo, ven aquí, joder. Musti e Villa que falaban dos paseos con Arsenio e dicían tanto paseo con Arsenio. Sí. Paseábades moito, Paseaban, sí, despois de comer sempre. Sí. Pero bueno, non se queixaban, que dicía Villa, bueno, pois igual foi iso tamén. No, eso no. Después de comer y de cenar, el paseo, había, la afición estaba un poco dividida. Sí. Había algún silbido, silbade. Y había que pasear, sí. Bueno, pois a historia do Deportivo, neses anos de tanto sufrimento, este chea de momentos chaves, como, bueno, pois o que vimos do gol de Vicente, esta promoción ante o Betis, e a que deu paso todo isto? Pois deu paso ao que se coñeceu como o fenómeno Superdepor, coa chegada de Bebeto, bueno, con aquel primeiro Superdepor, que acaba perdendo aquela liga dun xeito tamén, pois como son todas as cousas sempre que parece que rodean ao Deportivo, sempre no extremo, como un gran sufrimento, pero bueno, comezaba sempre ese Superdepor con este partido ante o Madrid, a remontada. Eu sei, Arsenio, que non te gustaba moito esa denominación, non? Tanto Superdepor, tanto Superdepor. Sí, claro. Como que non? Non me gustaba, non. O Superdepor, por que Superdepor? Eu sempre pensaba que éramos fáciles de... Mira, Bebetiño metiu o gol. Estaba vendo Arsenio, parouse para ver o gol de Bebeto. Vías como xogador esta transformación dun equipo que, bueno, pois que era o que era cando ti chegaches e no que se transformou. Antes decía Arsenio que o mellor equipo que había tido era o Hércules. Eu, de toda a miña etapa como xogador, os cambios máis importantes os experimentei aquí. Por que? Porque, non sei se Arsenio tamén, o míster, porque recordo que os entrenamientos hasta ese ano eran durísimos, as pretemporadas durísimas, franga. Bueno,
todos os días, o día a día era durísimo. En cambio, cando chegou xa Bebeto, Mauro, toda esta xente, a calidad, o talento, pois os entrenamientos cambiaron, o protagonista foi máis o balón xa. Entón, penso que Arsenio se adaptou perfectamente, non sei se estará de acordo o míster, que cando chega a xente de talento, pois todo cambia, non? Non só os adestramentos, os partidos, sino, bueno, o que rodeaba todo o deportivo, non? A prensa, o tema mediático, aí hai un cambio radical. É que é moi importante lidiar con todo iso, non? Co cambio tan grande que hai e que non fora superado vostede en ninguna circunstancia nesas temporadas. Pero é que estaban todos eles antes, que era un grupo moi grande o que había. Entonces, estos viñeron de un en un. Entonces non pasou como despois, que viñeron en aluvión, viñeron o Almiña, o outro, o outro. Era outra cousa. Claro. E entonces venían de uno en uno, vino Aldana, despois vino Recarte, despois vino non sei quién. E o que conseguiu nesa primeira... Y entonces entraban dentro del juego del equipo, claro. Porque el equipo podía más que uno individualmente, claro. E algo impensable o Deportivo en Europa, Arsenio. Digo impensable ata ese momento. Pois aí está xogando eliminatorias europeas. Partidos contra o Aalborg, contra o Aston Villa, posteriormente contra Eintracht de Frankfurt, que foi esa eliminatoria na que se caeu, bueno, con un gol no último minuto en Frankfurt, o erro de Jukic na volta, na primeira UEFA na que participou o Deportivo. Despois na seguinte sí que chegaría máis lonxe en todo o orden. Sí, sí. Sobre todo aquel partido foi unha pena. Foi unha pena porque aquel ano o Deportivo podía aspirar a ser campeón da UEFA con o partido do Borussia, non, José? Aquel partido foi, el equipo jugou espectacular, sabes? Franganillo, cambiou moito o Deportivo, digamos, na túa labor de preparación física, os xogadores que había a todas estas figuras que chegaron? Todo evoluciona, lo que pasa que en aquel momento el salto fue muy grande, ¿no? Entonces, hasta entonces te preguntabas cómo jugaban el Madrid o Barcelona y cuando veías estos jugadores, los que tenemos nosotros, dirías, claro, ahora entiendo cómo juegan, ¿no? Porque tienes mucha calidad, ¿no? No ha cambiado excesivamente, sí que a lo mejor la preparación física pues es un ciclo, ¿no? Es un círculo, entonces hay unas modas, pero esas modas al final tienen... Pero ningún de estos futbolistas protestaban nunca, ¿no? Él Es que esa era la fuerza del grupo. La fuerza del grupo estaba en la unión, la fuerza del grupo estaba en que, aparte de la calidad, a nivel físico se comportaban de manera extraordinaria. Y no hablo de uno o dos, sino el 99%, ¿no? Pues claro, llegaba un momento que el equipo podía hacer cada uno su vida, pero a la hora de competir y de entrenar estaban todos ahí. Y los más importantes eran los que primero tiraban el carro, claro. Cambiou, evolucionou o Deportivo para os adestradores, para a preparación física e para os xornalistas, Benito, tamén. Porque aquilo pasou de ser unha cousa reducida para 3 ou 4 a estar ali continuamente rodeado. Ali estaba, falamos sempre, estamos falando de Mauro Silva e de Bebeto, que eran campeóns do mundo, viñan de ser campeóns do mundo. Era impensable ter esa xente, aparte do grupo que había, que era un grupo homoxéneo, traballabas ben, profesionalmente, eu estuve encantado de toda esa. Que máis ou menos estamos os dous aquí na mesa, ti estiveches hasta un determinado ano, despois entre eu a seguir un pouco o Deportivo. Vaya grupo aquel de xogadores, José Ramón, pero de todos, desde o primeiro ata o último, ninguén poñía un só problema para falar, para estar con eles. Era un grupo que realmente merecía moito a pena. Sí, eu creo que era un grupo moi humilde, e sobre todo, bueno, respetando ao míster, non? A Franganillo, o traballo de todos os profesionales que estaban aí. Despois que eran xogadores tamén que viñan de non triunfar en outros equipos, por lo tanto viñen aquí ca idea de triunfar e, bueno, respetando sempre o que había, non? Eu me lembro deste partido, ali na ida en Frankfurt, cun frío impresionante, todos os xogadores ao final do encontro parando para dar declaracións, era outro mundo, un mundo dun equipo pois de compacto, de xente que é eso que merecía a pena. Sí, eu recordo que con míster, a partir do ano onde se perde a Liga co Barcelona, empezaron a chegar periodistas de todo o mundo. Antes, cando a roda de prensa pois era ali a pé de campo, pois había que dar en unha sala, porque había un montón de cámaras, un montón de periodistas, e, bueno, usted mismo, míster, se queixaba, non? Porque non lle gusta demasiado o tema mediático, esa parafernalia que rodea moito o fútbol, non? Entonces, bueno, nos queixamos un pouquiño deso, pero, bueno, afortunadamente... No, pero él se queixaba, pero despois era entrañable nas conversacións, eu entendo que él, de repente, se ve rodeado con 20 xornalistas distintos, Arsenio, e dicir, home, isto non é o que eu coñecía, Eu digo que en Burgos foi onde estuve máis tranquilo. Porque non había xornalistas. Porque non había xornalistas, claro. Ou non había poucos, e entonces era eso, niño. Porque
uns tiran por un lado e outros tiran por outro. Y claro, cuando las cosas van bien es muy agradable, pero cuando las cosas van mal, que es muchas veces. Quizáis a culminación de todos eses medios emborcados na trayectoria do Deportivo chegou na temporada seguinte á aparición do Superdepor, cando o Deportivo está a piques de gañar a Liga, e como levamos todo o programa nunha especie de montaña rusa na que subimos, baixamos, alegrías, tristezas, bueno, pois toca repasar o que aconteceu nese último partido de Liga en Riazor con aquel penalti maldito que evitou que o Deportivo gañara a Liga moito antes. E o saque corresponde ao Deportivo. López recarte para Fran. O pase a Mauro Silva dentro da área con el Tomás. Envía sobre Alfredo. Centró Alfredo. Atención a Bebeto. Nando. Cae en el penalti. Penalti indicado por López Nieto. E atención porque aquí puede ter a mellor opción o Deportivo. Caso de plasmar esa xogada de habilidade de Nando. E Riazor é un clamor vibrante co seu equipo. Señoras e señores, que angustia, que agonía se está a vivir no Estadio Coruñés cando Jukic vai ser o encargado de transformar o que pode ser un gol histórico para o Deportivo e para todo o fútbol galego. Cando as esperanzas parecían difuminarse, estamos no minuto 44 e medio e vai lanzar Jukic. Atención ao serbio, tira Jukic, parou González. ¡Qué decepción! ¡Qué sorpresa en Riazor! Porque observen Augusto César Rendoiro o seu xesto, a súa actitude dio todo. Indica ao final López Nieto, rematou o partido e que magua, o Deportivo perde o título de Liga na casa en Riazor, empatando a 0 goles. Tremendo. Y creo que no tengo mucho más que decir, ¿me entiendes? Ha sido una pena, una vez que lo teníamos a buen nivel, las posibilidades, pues es triste y es duro, sobre todo porque posiblemente una vez en la vida podíamos haber conseguido y no pudo ser. Yo creo que ya más preguntas ni les podría contestar porque no sé ni qué decirles, ¿me entiendes? No sé ni qué decirles. De todas formas, quede aquí una felicitación para ti y para el equipo. Muchas gracias. Muchas gracias. Como ven, esta rolda de prensa... Eu penso, Arsenio, que foi a primeira vez na historia que un xornalista, os que vostedes lles di, non máis preguntas, se poñen todos a aplaudir. Creo que non pasou nunca xa máis a ninguén. Nada máis que a vostedes ese día. Vaya rolda de prensa. Vaya rolda de prensa, sí. Si me puña la gallina en piel, coño. Decía outro. Pero foi unha rolda de prensa, foi moi breve, pero a máis emotiva, quizáis, na que eu estive. También en Alemania, hombre, después del Borussia. El Borussia, o día del Borussia Dortmund, sí. Aplaudieron mucho allí. Eso es una imagen del talante del míster. Aplaudieron mucho allí en la de prensa. É que a xente, vai estarás comigo, a xente que trataban as distancias cortas a Arsenio. O respeto era moi grande. O respeto era moi grande a parte profesional e, como dixen antes, a parte humana. Porque foras por onde foras, o notabas, non facía falta ter... Se ibas coller en aquela época un pouco de experiencia, se ibas estando en moitos sitios, e notabas o respeto, non xa só da tua xente, sino un pouco da xente de fora, que realmente aquel equipo o respetaba moito, e, por suposto, do míster, non? Veamos aí esas imaxes do que era o que ia ser a cea de celebración. Celebrouse igual Xosé Ramón como un subcampeonato, co-campeonato, decía Augusto César Rendoiro, e con Yuki, que con ese aplauso tamén para él, neses momentos tan duros, non? Sí, despois da cena, pois a verdade é que estábamos bastante tristes, decepcionados polo resultado, porque veíamos que era unha oportunidade única na historia das nosas vidas e da cidade. Bueno, tuvemos a mala sorte de perdelo, míster, sin embargo, outros tuveron a sorte de gañalo e de ganar a Liga máis adiante, non? Pero bueno, pasará a historia como algo casi surrealista, non? Perder unha Liga do último minuto e de penalti. Creo que, non sei se hubo outra situación como similar a esta, non? É que o Deportivo xa decimos que vive ese tipo de situacións tan ao límite, tan dramáticas, ata o punto de que o fútbol lle deu a oportunidade, só un ano despois, de vingarse neste caso do mesmo rival.
da final. É que eso eu creo que tamén iso ten moita máis importancia do que a mellor se valorou, non? Un equipo que como Deportivo que perde a Liga no último minuto, cando un equipo que era un equipo bope, tampouco ese equipo plagado de figuras, ao ano seguinte volve a pelexar a Liga e é campeón da Copa do Rei. Poucos equipos, eso significa o grupo, que era un grupo extraordinario, adestrado por un home de unha gran personalidade. Esa final de Copa, Arsenio, que bueno, todos lembramos, pasada por auga, con todo o que pasou, así co paso dos anos, realmente, mirando o currículo de Arsenio que é tan extenso, un título, pois foi esta Copa, pero vaya Copa, mister. Vaya Copa, sí. É que non é o mesmo esta Copa que outras. Non, hubo que competir a dúas veces. José Ramón que colleu unha aí, el sabe o que pesaba. Bueno, foi unha delicia, hombre, foi unha delicia. José Ramón, a oportunidade de conseguir ese título, como di Ballesta, só un ano despois, moi complicado. Sí, pero eu tiña confianza, de feito falábamos mi irmán máis eu, non? De que o equipo, tal como estaba, o grupo, a calidad que había do grupo, penso que o decíamos, non? Que iban a chegar máis títulos, míster, non? Porque era increíble a calidad que tiña o equipo. Bueno, pois aí estaba a suspensión da final, con García Aranda de árbitro, que tamén vai a arbitraxe. Porque eu creo que calidad hubo moita máis despois, non? Sí, o que pasa é que se asentaron as bases, non, míster? Se asentaron as bases, e sí que despois chegou moita máis calidad todavía, máis talento, moitos mellores xogadores. De hecho, el año anterior que se había perdido la Liga, no soy tan tonto de querer buscar al positivo, pero para mí fue una cosa muy importante. Yo creo que a veces la derrota aúna más al grupo que la victoria, ¿no? Todos queremos ganar, evidentemente, no siempre puede ser así, pero en aquel momento ver al míster levantar a la gente en el vestuario y animar a todos, el aplauso que recibía de los periodistas y toda la gente al final de la rueda de prensa, yo creo que en cierta forma un poco también pesó en el grupo al año siguiente. No quiero decir que no se ganara la Copa igual, porque el equipo era prácticamente el mismo, pero sí que eso dio al equipo, digamos, la oportunidad de seguir peleando. E chegaba esa suspensión coa inundación, se un ascenso chegaba co incendio da cuberta de preferencia, o título ia chegar despois da inundación. A verdade é que, pois, sempre con esa, bueno, reanudábase o partido, os 10 minutos que quedaban, eu non sei, míster, como plantexou aquelo. Imos a por eles antes da prórroga. Foi así? Non me acordo moi ben, non? Sí, pois eu sei que me acordo. E o equipo saiu, Carlos, ti que se acorda. Sí. Saiu disposto a non chegar a nada máis que a marcar o antes posible. Sí, bueno, eu volvo outra vez a parte afectiva, a parte a motivación. Da motivación. Por exemplo, no primer partido había moitísima xente da Coruña, moitísima, pero eso xa tínhamos contemplado, non? Xa era unha cousa. O que nadie pensaba que houbera tanta manifestación, tanta xente, tanto aficionado, tanto deportivista, que volvera a esa repetición do partido. A esa repetición do partido. Cando nós íbamos para o autobús, cando o autobús entraba no Bernabéu, ver toda a xente, eso foi un motivo que tamén axudou moito ao grupo, que volvo a dicir que aquel era un grupo moi compacto, un equipo moi compacto, con unhas dosis de calidad moi grandes, non? Pois chegaba ao final do partido, esas celebracións, esos abrazos, estamos a falar do primeiro título para o Deportivo que chegaba só un ano despois daquela traxedia con Yuca. E bueno, despois chegaba o momento pois de desatar esas tensións, soltar os nervios, eses abrazos. Que importante foi tamén ese título para, bueno, pois acabar quizáis con esa especie de maldición, non? Que Manolete, ti como veterano, como vías aquelo, de repente, bueno, pois aquel equipo no Deportivo agora é campeón de algo, da Copa. Hombre, yo estoy de acuerdo con Carlos, pero se sufría más. Yo creo que sufrió más la gente que el futbolista, de verdad, que fue apoteósico. Yo estaba allí en el estadio. Evidentemente había un gran equipo, muy bien dirigido, y teníamos que tener un premio como ese, la verdad. Arsenio, que che dixo a súa majestade, o rei? Falamos de cousas reales. De cousas reales, non? Sí. Pero de fútbol non, ou sí? No, sí, dijo, me preguntó, eso después fui al Palacio Real, unos días más tarde, y me preguntó, ¿qué pasó? Y yo le dije, que cantó Zubizarreta, y él me dijo, sigue cantó. Bueno, cantó y Alfredo, que era un tipo muy alto, que saltó, porque ese gol, José Ramón, a Copa, que pesaba moito. Sí, pesaba todo o anterior, non? Sí, pesaba todos eses anos de sufrimiento, non?
e bueno, por fin se conseguiu, ainda que non o mesmo que a Liga, pero sí que era un triunfo para todos os que estábamos ali. Lembrades agora a celebración, incluído ti, Benito, daquel título? Como foi? Sí, a celebración. Non sei se pode contar ou non, porque eu non estaba naquel. Eu tampouco estaba. Non, tampouco. Eu quedei en Madrid. Gran celebración, non, aquel? Sí. Bueno, tuvo sus sombras e sus luces, non? Porque xa era, ao final, sabíamos un pouco todo o que viña de atrás, xa sabíamos un poquinho, non? E todo o que viña de atrás que o vimos despois, na celebración, nunha das partes da celebración. Nos éramos conscientes bueno, o míster era consciente de toda aquela movida meses anteriores, pero aí o míster non se vai atrever, pero digo el, eso non seguiu indo para diante, o Deportivo estaba por encima de calquer maniobra que hubo en aqueles meses, así fíjate. E queres explicar aquela movida, míster, ou non? Xa pasaron anos. No, é mellor olvidar un pouquiño, porque xa pasou. Xa pasou. O que pasa é que hubo que sufrilo, Sí, claro. Desde dentro había que sufrilo, non? Tanto se sufriu que, bueno, nunha parte dicía eu desas celebracións, que era esta, no estadio de Riazor, cando se chega, bueno, todo o mundo agardando os discursos, toma a palabra o presidente, despois toma a palabra Arsenio, para anunciar, pois, que non continuaba. E marchar rapidamente do estadio. Porque eu xa me había despedido de todo o ganado aquel que había aí. Ya me había despedido. E eu, a que ven agora este discurso, joder, a que ven agora este discurso, porque non sei que, non sei cuánto, pero, hombre, déxame tranquilo, coño. Pois aí estaba, o que foi ese acto, esa celebración de Riazor, en a que Arsenio pois marchou rapidamente, despois de entender el que xa non había por que dicir pois máis nada, non? Que o que está dicindo agora. Claro. De todos os xeitos, pois sempre co agarimo dos afeccionados. Bueno, desa parte da afección, míster, a que vostede sempre tivo moitísima estima, non? Aí no fondo, aquela torre de Maracán. Claro que sí, hombre, claro que sí. Sí. Con esa pancarta sempre serás o millor. Eu que a xente ten un cariño comigo especial. Bueno, penso que é especial, non? En donde vou, por onde paseo, por onde... A xente sempre é moi cariñoso comigo, sí. E os jugadores tamén, hombre. Cando me ven, dámonos un abrazo, bueno. Bueno, queda por repasar algo importante, algunhas cousas máis, pero algo importante na trayectoria de adestrador de Arsenio. Chega un momento na que aparece, que aparece? Pois o Real Madrid. Mira que chaqueta teño aí. Esa chaqueta. Por que marcha Arsenio ao Real Madrid? Por que di? Nesa situación tan complicada. Non iba a ir do Real Madrid, porque eu non quería seguir máis. Pero Vituco é o gerente do Madrid, que era Manolo Trigo. Falamos de Vituco Leirachá. Claro, Vituco, e é unha pena, eu tamén pensei, é a única ocasión. E entonces eso me animou, porque eu non quería ir a ningún lado máis. Es máis, lo pasé mal allí, pasei no mal. Pasou no mal Arsenio, quizáis con algún apoio, como unha persoa que está esperando tamén por teléfono para falar con vostede. Don Amancio Amaro, que tal? Hola. Vaya plantel, vaya figuras as que temos hoxe no xogo tamén por teléfono. Buenas tardes e hora buena. Amancio, ti queres decirle algo así a Arsenio? Todo lo que le dan lo tiene muy merecido. Sí, dime. Arsenio, Amancio Amaro, a tu disposición. Un abrazo, Amaro. Hombre... Como se vai, Oh, non me vai mal, non me podo queixar. Non te podes queixar, eu tampouco, non? Eu ti tampouco. Oye, me alegro por todos estos homenajes reconocidos que te merecías y te merecías que te los dieran hace muchísimo tiempo. Muchas gracias, hombre. Bueno. Hasta siempre. Y a las personas se les quiere y se les aprecia porque han dejado cariño por donde han pasado. Y esto es lo que has hecho tú. Arsenio, deixasme facerlle unha pregunta a Amancio? Sí. No, el foi un fenómeno. Pero eu quero preguntarlle unha cousa. Porque di Arsenio que pasou moi mal no Madrid. Amancio, ti que lembras daquelo? Arsenio pasou moi mal no Real Madrid? Sí, ya lo dijo él y es verdad. Lo ha pasado por qué? Francamente mal. ¿Por qué pasó tan mal? Pues no lo sé, hombre. La verdad es que muchas veces siempre viene acompañado porque los resultados o el juego no acompañan o porque el equipo no
no funcionaba, pero no funcionaba por Arsenio, no venía funcionando por otras causas. Y Arsenio, como bien dice, estuvo incitado por esos amigos, por Leila Chap, por Triave, y yo creo que Antonio González también, ¿verdad? Sí, seguramente, sí. Mira, sí. a verdade é que son momentos malos que un topa na vida, que de vez en cuando non sabes por qué, moi bien, ou sabes por qué. Pero foi un momento malo Arsenio, pero quedou a un gol de pasar a semifinais da Copa de Europa. Sí. Sí, pero el problema, yo creo que el problema más que nada fue un poco el comportamiento de algunos jugadores con él, ¿no? Sí, cales foron eses xogadores, Amancio, que todo o mundo sabemos ou intuímos? No. Ti non o vas dicir que xa sei, pero... Eu non o vou dicir, eu sei que o pasou mal e non lle correspondiron. Amancio, un auténtico placer, bueno, xa sabes o plantel de excelentísimos xogadores, de amigos de Arsenio, que tivemos hoxe, estivemos con Luis Suárez, agora contigo, bueno, estamos a falar Arsenio dos mellores futbolistas da historia do fútbol español, non do fútbol galego. E Amancio, un deles. Sí, Amancio, un deles, claro. Arsenio, vostedes se rodeou sempre moi ben. Un fuerte abrazo, Sí, son amigo del, sí, hombre, claro. Bueno, Amancio, moitísimas gracias, é un placer. Y enhorabuena, Adiós, hombre, muchas gracias. Bueno, mister, que estábamos a falar antes deses xogadores que non se portaron ben no vestiario do Real Madrid, algún especial que lembra vostede? Ou tamén hai algo que quere esquecer? Non sabes moi ben a que entras mal, porque eu creo que aquilo se viña mal, porque había xente que falaba moi ben, pero non actúa demasiado ben. Claro, este é moi complicado explicarlo aquí. Non é complicado, aquí podes explicar o que queiras, mister? Sí, o que ti queiras. falan moi ben, pero Teñen moito verbo. Non se baixan ao terreno de verdad, e entonces, claro, aquelo diste, pero como este criatura ser un mocoso, pode faltar de respeto a un profesional, coño. Falamos de un xogador que despois tivo unha trayectoria moi exitosa ao longo dos anos do Real Madrid. Sí, hombre, claro. Bueno, imos decirlo, Raúl González Blanco, veña. Pero... Digo non é de ninguén máis. Bueno, é pública la bronca que le foi detrás del Mariano García Remón. Mariano García Remón. É pública, eso non fai falta decilo porque está aí Eu, aquela época, adestraba o Fabril, porque el cando marchou, entonces nós estábamos na segunda B, íbamos a Madrid, íbamos ali a Plaza de Castilla, un hotel, e Arsenio vivía ali no Cuzco, por ali, non? Vivía na Castellana. E todas as noites que íbamos nós por aí, todas as noites, que eran 3 ou 4 ou 5 no ano, pois viña a cenar co Fabril e comigo, e máis con Tito Ramallo, e nós depois o acompañábamos un pouco, realmente as pasaba moi mal. Un bo amigo seu, Arsenio, dixome naqueles días que teo vostede, pero claro, os erros tamén se aprenden. E do que sufriu vostede naquela época queda testemunha tamén desta resposta aos que se queixaban entre el e Raúl. Pero, mister, ¿usted cree que los jugadores no tienen la culpa cuando pierden? Yo creo que ya hemos hablado del partido de hoy. No, porque aquí empieza el cachondeo ya, aquí empieza la octubre, a ver, dime. Dime. No, que sí, que está todo el mundo... A ver, yo me siento aquí, pero sí, yo ya me voy, porque esto ya no sigue más así, porque esto, la verdad es que le gusta la marcha de cojones a la gente, va. Mister, ¿las caras esas las traía de Galicia o se le han formado aquí? Las caras del pelo ya las traía de Galicia. Ya hace tiempo que las tengo, hombre. Ya hace tiempo que las tengo. ¿Han aumentado aquí? ¿Por todos los problemas o...? As canas de Arsenio forxadas ao longo desa trayectoria que vemos aí, como adestrador espectacular, con esas 14 temporadas, 14, que se di pronto en distintas etapas co Deportivo, con éxitos, con fracasos, con moitísimo sufrimento, pero co agarimo especialísimo da xente, 453 partidos. Logo esas temporadas exitosas no Hércules, co Zaragoza un ascenso, en Burgos, onde tamén o pasou porque non estábamos nós, os xornalistas, el estaba ali tan tranquilo, papando frío, iso sí, pero fenomenal, e logo esos outros equipos cos que remataba esa trayectoria de Arsenio como adestrador profesional, digamos, en equipos, ainda que despois, Arsenio, tiveches esa, non sei se honra para ti, que supoño que sí, de dirixir a selección galega de fútbol na súa volta. Sí, hombre, claro. Despois de tantos anos. Claro que sí. Mira, aí estás con esa camiseta. Naturalmente, o outro día non puiden ir, e falei con Ballesta que transmítelles a estos que non podo ir,
porque estaba cun parche aquí nun ollo que había caído, bueno, entonces non pude ir ao partido, pero hubiera saludado a Fran e a Michel Salgado, que hubiera saludado, é o presidente da Federación, porque é meu amigo, entonces, bueno. A verdade é que é unha culminación lóxica, non? Acabar unha trayectoria de adestrador tan exitosa como seleccionador galego. É que tampouco... Unha selección que volvía despois de moitísimos anos. Non está mal, Non está mal. Carlos, esta trayectoria de Arsenio... Sí, bueno, eso é, bueno, os números din todo, non? Realmente, ademais, en equipos que fixeron historia, porque o Hércules de Alicante, antes, volvendo un pouco atrás, o Hércules de Alicante, aquel Hércules de Alicante era un equipo que hoxe estaría en Europa. Era un pouco un equipo feito de xente xoven, de certo talento, pero sobre todo un equipo moito sudamericano tamén. Poder, sí. Era un equipo prácticamente invencible, non? Para ganarlle, en aquela época era moi complicado. Falaron todos aquí na mesa en distintos momentos desta trayectoria de Arsenio, deste repaso, da seriedade, de como se implicaba, e tanto se implicaba que cando Arsenio decidiu botar unha man adestrando os veteranos no fútbol indoor, Xosé Ramón, aquelo era como cando adestraba o primeiro equipo. Unha seriedade que levou aquel Deportivo a gañar todos os títulos que xogaba. E a disfrutar moitísimo. Disfrutamos, bueno, sobre todo nos reuníamos, os xogadores, despois de, bueno, cada un pois iba para de onde era, e despois de moitos anos nos reunimos, viñan os xogadores de Argentina, Brasil, a verdade que fixemos piña, durante 2, 3 anos, a verdade que aquilo funcionou de maravilla. A primeira edición que a televisábamos aquí na Televisión de Galicia, vivía os partidos, e dices, pero como este home está vivindo, mira, e como vivía os partidos, como está, con esa intensidade. Yo tengo una anécdota que la quiero contar, precisamente del fútbol. Era tanta la seriedad de Arsenio, que todos lo respetaban, evidentemente, y yo como presidente tengo que decir que ayudó muchísimo a los veteranos. Le debemos, yo creo que el 80 nos dio un plus de seriedad que a él le caracteriza el viajar por toda España, que siempre se acompañó. Yo siempre se lo digo, los veteranos están muy agradecidos. Pero quiero hacer un comentario, no sé si lo recuerdas, José Ramón. Fuimos a jugar un partido a Valencia y él como vivía el fútbol ya de veterano, o sea, en general. Sí, en esta competición. Y Naive, habíamos ganado tal y cual, y no se acuerda, y Naive pidió una botella de vino, de más. Y viene el míster y dijo, Naive, no bebas mucho, ¿eh? Incluso en esta competición. Ya de veterano. Usted no se acuerda, pero yo lo tengo en mis libros como recordatorio. O sea, imagínate ya con gente con 60 años, con 50 años. Naive, no bebas mucho, ¿eh? ¿Cuántas copas de viño podía tomar cada xogador en la comida, Arsenio? ¿Cómo era? Depende de cada uno. Dos. Unha e media, e estaba contado. Recante tomaba un pouquillo máis, porque se ve que era fuerte, pero os nenos, menos agua. Bebetiño tamén tomaba un pouquinho aí. Bueno, pero está ben, hai que controlarlo todo. Como controla aquí este programa o noso director do programa do Xogo Histórico, Óscar Suárez, que quere dicirlle algo a Arsenio. Óscar, adiante. Bueno, a verdade é que dá gusto escoitar o míster, como está? Está como un cañón, está para volver, No noso nome, no nome de todos os que formamos parte do Xogo Histórico e dos deportes da TVG, queremos darlle as gracias por todo, por Viroxe, polo que fixo con nós como adestrador, como analista e traballador en tempo da Televisión de Galicia. Queríamos darlle as gracias en nome de todos e un pequeno agasallo que sabíamos que levaba tempo buscando, así que a ver se lle gusta, míster. E logo, pois, bueno, vendo todo o que acabamos de ver, unha última pregunta, non? Chamounos moito a atención todas as imaxes, todo o que gañou, todos os partidos, en fin, pero o que máis nos chamou a atención facendo este programa é a cantidad de amigos que ten, non? É, bueno, falar da homenaxe de Arsenio e todo o mundo se apuntaba, a cantidad de xente que se quedou fora. E eu non sei se a estas alturas, míster, o maior premio e o maior triunfo da súa carreira é precisamente iso, non? Ter todo este feixe de amigos. Somos amigos, claro. En definitiva, pensas que ao final o que se queda é iso, porque o demais todo é barullo. Entón somos amigos, a compañía, non? Que che fai falta. De todas formas, o regalo é moi grande. Agora virá, a ver que é, xa veremos a ver que é. A ver que é, porque estamos facendo un pouco de tempo ata que chegue o regalo. E eu digo, engado, quero engadir al Arsenio, non só os amigos, porque amigos son os de verdade, pero todos os que nos cruzamos con vostede na súa trayectoria, todo ese respeto, ese agarimo que queremos reflectir neste pequeno detalle con vostede que ben o merece. Habrá o mentres... É grande, pero tampouco... A ver, Fran, axuda aí, mister, non?
tantos anos de preparación física, digamos, discutible, para que agora non podas abrir aí o agasallo. Outro crack, por certo, todos estes é que vaya equipo. Era un equipo. Vaya equipo. E formaron esa piña. Incluso falábamos antes do gol de Vicente, pero esa aí foi cando naceu, teóricamente, a afección do Deportivo, aqueles xóvenes que naceu esa xeneración nova de aficionados que foron os que apoiaron. El gol ese de Aliba. Dice que ese gol de Iríbar. Mister, non sabíamos que ti guardabas especial a Garimo ao gol de Iríbar, aínda que non sexa este, pero seguro que este tamén foi outro golazo. Bueno, pois, lévalo con todo o cariño e todo o agradecemento pola nosa parte despois de tantos anos. Yo sei que é así, eu máis cando co Indor, precisamente Iríbar se ve que ve un libro de Vieito, aquel primeiro, eu falaba deste gol de Iríbar, e díxome, me metiste un gol, un dos poucos que metía un... Había que lembrarlo, non? Por eso recordaba el. Sí, entonces eu creo que foi desde o medio do campo, el saliu a tapar aí, porque Jaime metía moi ben as pelotas aí, Jaime Blanco, metía moi ben as pelotillas aí, entonces eu aproveitaba de eso. Pero non hai que darlle tanto mérito aos asistentes, Arsenio. Cando ti recibes unha marcas un gol, é un gol, ninguén se acorda do que era o paso. Bueno, pois este era o detalle que quisemos ter despois de, bueno, pois todos estes días intensos, Arsenio, que viviches tamén aí en Riazor, o día da homenaxe, que Tino Fernández incluso pois esa insignia de ouro de brillantes, estamos a ver tamén esas imaxes, e que non era sen tempo, Arsenio? Porque aquí falar de cousa merecida é quedarse moi curto. Ou non? Ti que dis? Tardou moito a cousa? Non, non tardou, non. Chegou cando tiña que chegar. Eu creo que non tiña que ser nunca, porque eu pasei no mal. Pasei no mal porque me daba un pouco de vergonza, me entendes? Volver ao estrado outra vez, volver ao plaza, pois non me apetecía moito. Pasei no realmente difícil. Pois foi a culminación, este acto, esta homenaxe, pois a toda esta trayectoria de Arsenio como, bueno, home ligado ao fútbol español en xeral e ao Deportivo en particular. Chegou o momento de despedida, brevemente a todos, Manolete, moitas grazas, non sei se queres engadir algo para acabar. Nada, yo me he agradecido a vosotros, a los invitados, y es un placer estar con Arsenio y recordar estas cosas. José Ramón, algo para acabar con Mister? No, o conocía como adestrador cando eu era xogador, o conozco agora como persona, bueno, falamos moito de fútbol, Mister, e espero seguir falando, porque lle fago moitísimas preguntas, non? De onde saca isto, onde sacou isto, quen son os adestradores, todo eso. Non sei se fixeches tantas como Benito no seu día como xornalista. No, pero había que facer unha pregunta total ao Mister, como facíamos antes. Arsenio, que? Aí está. A famosa pregunta de Benito Cores. A pregunta que lle fixo famoso a Benito Cores. Arsenio, que? Cal foi a resposta aquel día? A que correspondía do partido, seguramente. José Ángel Franganillo, todo un placer de verdade que estiveches tamén aquí. Noraboa por eses 30 anos no Deportivo, que son moitos anos. Gracias a vosotros por darnos a oportunidad de estar aquí en un día especial como es este. Bueno, a don Carlos Ballesta, outra institución, pero como futbolista, como segundo adestrador, como home de club e como todos. Bellísimas personas, porque era todos os que estaba desde aquela época, merecíades moitísimo a pena. Tuve unha sorte moi grande de encontrar esta xente. Antes falei de Eusebio Ríos, para min tamén é unha, sobre todo con Arsenio, non? Porque ademais eu me río moito con el. A xente ten a parte profesional, pero eu teño o privilexio de ter a parte, como dixen antes, humana. E me río moito, pasamos momentos moi bons. Hasta dormimos na mesma cama en Jerusalén, agarrados co frío que facía. Iso hai que contarlo, mister, que? Na mesma cama con Carlos, ben, sen problema. Moi ben, moi ben. Estaba moi pornográfico. Pois non está mal para acabar. Esa noite que pasaron Carlos Ballester e Arsenio na mesma cama en Xerusalén. Arsenio, un placer, de verdad, moitísimas grazas por vir. Moitas gracias, hombre. Moitas gracias por todo o que nos enseñaches, como dicía Benito Cores antes, a todos, e polos ratos que pasamos contigo, e que pasou o fútbol galego en xeral e o fútbol español, e que tanto te debe a ti como persoa, como figura excepcional que eres e que vas seguir sendo. Don Arsenio Iglesias Pardo. A min díronme moito, hombre. Dísteme moito a todos, hombre. Mais do que, sí, máis do que eu fixen posible, porque así é a vida, non encontras a veces as cousas que aparecen, non sabes por qué. Cando un sembra, Mister, recolle. Efectivamente, esa é a frase. Esa é a frase. Eu quedo con outra, que sempre que falo con Arsenio e con ela quero acabar,
Cando Arsenio deixou o Deportivo, Rómulo Sanjurjo, acordeonista dos diplomáticos de Monte Alto, que dixo: marchouse Arsenio e xa só nos queda o fútbol. Pois iso, que quede como resumen. Cando marchou Arsenio, quedaba o fútbol, segue Arsenio. Moitísimas grazas. Gracias. Ata aquí este xogo histórico. O allá que o disfrutaran. Moitas grazas. I'm so tired of being here, suppressed by all my childish fears. And if you have to leave, I wish that you would just leave. Que yo sigo pensando que tengo que felicitarlo, ¿entiendes? Va a lanzar Jukic, atención a Sergio, tira Jukic, paró González, paró González. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I'd wipe you'd scream, I'd fight all your fears. And I held your hand through all these years, but you still. Pero ti sabes ben que o Deportivo non podo volver. You used to captivate me. I was a midnight. Now I'm bound by the life you left behind. Your face it haunts my once pleasant dreams. Your voice it chased away all the sanity in me. Xa estuvo ben, non? These wounds won't seem to heal. This pain is just